Tendemos que facer preguntas. Podenos falar das coplas? Sí, como non. Con que anos empezaches a cantar as coplas? Non as cantaba, eu escribía. Escribía? E cantos escribiches? Poemas. Poemas en rímica. E cantos escribiches? Desde que empecé a escribir, a saber escribir, porque non sabía escribir, que era pequeniña, tiña 4 aninhos cando fui á escola, pero cando empecé a escribir tería xa 6, porque fui á escola en Candas nada de nada. Despois vim para o Borneiro, enseñaronme nun mes xa, aprendín a escribir, a ler e todo o rollo. Eu xa memorizaba os meus poemas na miña cabeza, pero non sabía escribir, non escribía. Pero escribíos, tiramos o lume, porque non o vira ninguén. Porque me daba corte, que parecíame que era un defecto que tiña, como que vai a taberna e borracho. Entón, pois, queimeinas moitas, todas, cantas xes na miña vida, queimeinas. Recordo algunhas, que agora recopilei sacadinas da borralleira e escribinas, algunhas, outras non, moitas non, entón non había nada. Hasta o 2010, xa o dixo moitas veces, me espillou aquel, sou un animar, porque faz isto, porque as queimas, e porque tal, deixamas para min, para un papá, e daí xa empecé a guardar, e agora teño, esperado para andar por uns sanfolios que teño, e elas escribidas, as calas vos vou ensinar. Este é o libro que me fixo da televisión, de Alicia, o cual non está publicado. Este é o que fixeron da antología de poetas os de Cabana de Bernardino, xa aparece algún vos nas casas, que os demos o consello. Estas son todas cantas eu confesando hasta ahora, a máis as que teño sin pasar, porque terei uns sanfolios destes, sí, non? Cada folio destes está un poema. E quen ensinou os poemas e a escribir? Nada, nadie. Eso sabe da persona. Iso non se enseña ni se aprende. Como se iban escoitando por aí? Non é escoitar, iso non vale escoitar, nin vale nada. Iso ten que ser a tua intuición, a tua cabeza, sacadas. Non podo que vas a escoitar. Eu cando era pequeniña, con 4 anos, estaba na escola de Canduas, va un señor recitarnos un poema. Eu xa me gustaba moito a poesía. Eu son fanática da poesía, non sei se vos gusta. Se non vos gusta, calquera pode ser poeta se lle gusta. Se non lle gusta, non hai nada que facer. Mas se queres aprender un oficio, se non che gusta, non saca o oficio, por moito que pelees. Vas a un estudio, se non che gusta estudiar, non vas ser estudiante, non vas a probar cousa ninguna. Iso é igual. A mí gustaba moito a poesía. Ese señor veu, recitou-nos unha poesía, e na máis recitala, así que terminou, xa quedou na miña memoria e na miña mente, con un oír e un vez, recitala. O cual, despois eu, no outro día, a profesora dixo, a ver, quen é o que collí un cachiño dese poema que recitou ese señor? E eu, era pequena como a lombriga, sería máis pequeniña da escola. E dixo, a ver, Matilde, que? E puxeme de pé, pim, pam, dun lado ao outro e recitei. E ainda hoxe me acordo dela. Non me falla unha letra dese poema que me recitou ese señor, o cual ainda teño escribido aí nunha libreta. Eu que nunca soubo quen fora o poeta que escribira ese poema. Preguntei a profesora se me la gustou, e si, bueno, pois xa está. Pero o que dou-me na mente quixera que algún dos que eu recitei lle quedara así, pero non quedei. A mí quedou. Ese, máis outro de Calderón de la Barca, que tamén aprendi de pequetiña, e tamén, hoxe, acórdome dele como agora mesmo. E despois os meus, pois eu facía poemas, non sendo a morte, que iso nunca quixen, nese tema xa non quero entrar. Despois todo cousas que me gusten, ou que un paisaje que vexe, unha rapaza que chore, ou un tal, pois dá má gana de escribir un poema, e same, pim pam. Ou un consello, teño feito o Consello de Cabana, teño feito un poema, teño feito un poema ao Consello de Cuntis, porque como vou ali a Balear, pois ali hai cousas que me chaman a atención, e bueno, todo
todo así. E depois cousas de redor de nós, porque é o que hai. Que eu, de aquí de Galicia, non salí. Bueno, fui a Madrid un día, pero ida por vuelta. E nada máis. En que ocasións cantabas? Ou escribías? Eu escribí, cantar non cantaba, eu escribía. Escribía cando, pois, ao mellor viñame a memoria aquelo de escribir, tan, eu poño-me a escribir e escribo en 5 minutos, en 10 minutos. E ainda faz a día de hoxe? Sí, sigo escribindo a día de hoxe. Bueno, pois